A Xunta mellora a mobilidade dos galegos. Unha mobilidade limpa que ofrece aos cidadáns formas de desplazamento máis sustentables e menos contaminantes. O Plan de Sendas de Galicia ten xa en servizo máis de 100 km de itinerarios limpos, seguros e integrados na paisaxe. O obxectivo é chegar a 170 novos kilómetros en 2020. Un bo exemplo deste plan é a senda que percorreu o presidente da Xunta entre Montrobe, As Pedreiras e o Carballo no concello de Oleiros. A data de hoxe, levamos construídos e finalizados 100 km de sendas peonís, nun total de 170 km que é o plan que finalizaremos no ano 2020. Por tanto, no ano 2020 vamos a conseguir que non haxa tramos de concentración de accidentes nas estradas e ter 170 km de sendas peonís ao borde das estradas de titularidade autonómica. Este plan de sendas é un dos eixos da estrategia da Xunta para fomentar unha mobilidade vertebradora, social, segura e eficiente. A Galicia Verde require a implicación de todos e en distintos ámbitos. De aí que a Xunta vai a dar axudas á compra de vehículos eficientes que substitúan modelos con máis de 10 anos de antigüedade por outros menos contaminantes.